A Asociación de Empresarios de Ribeira decidiu organizar unha feira do automóvil para dar un empuxón ao sector tras a caída de ventas de vehículos. Entre os días 15 e 17 deste mes instalarase unha carpa na Praza de España, na que terán especial protagonismo os vehículos híbridos e eléctricos. Tamén haberá un espazo reservado para os vehículos de ocasión. Os días serán o 15, 16 e 17. O día 15 estará aberto desde as 4 da tarde hasta as 8 da noite. O sábado desde as 10 hasta as 8 da noite e o domingo desde as 10 hasta as 8 da noite. A entrada vai ser gratuita para todo o mundo. Ademais da promoción de vehículos menos contaminantes e respetuosos co medio ambiente, a feira contribuirá á dinamización económica da vila a través dos numerosos visitantes que atraen este tipo de eventos. Consideramos que con esta iniciativa conseguimos ao menos 3 objetivos, non? O primeiro é, como é a proba, é publicitar xa este tipo de coches, tanto híbridos como eléctricos, que sabemos que isto non ten volta atrás, non? O futuro vai por aí. Segundo, tamén colaborar ca mellora do medio ambiente, porque ao non ter CO2, non enviar a atmósfera CO2, pois tamén consideramos que é unha parte importante pois para colaborar en medio ambiente. E en tercer lugar tamén, desta maneira dinamizamos las calles e conseguimos pois atraer pois máis visitantes a nuestra ciudad e con ello pois colaboraremos tamén con o sector tanto de comercio, restauración e hostelería. A intención do Concello e da patronal local é darlle continuidade a esta feira para convertela nunha cita anual.